Bos días a todos e a todas. Paso xa a informarvos dos asuntos máis destacados que acordamos na Xunta de Goberno celebrada este venres. Hoxe aprobamos unha convocatoria pública, unha nova convocatoria pública para adxudicar un total de 83 hortos urbanos da Deputación que están actualmente dispoñibles no Paseo do Río Rato. Esta nova convocatoria que aprobamos no día de hoxe consiste en abrir o que ven sendo a sexta fase, que ten como obxectivo principal renovar as 75 autorizacións de uso concedidas durante a primeira e segunda fase, nas que está a piques de rematar o período de vixencia de 4 anos que marca a lei. Ademais, asignaranse os 8 hortos actualmente vacantes debido a renuncias ou procedementos sancionadores. Deste xeito, quedarían cubertos os 150 hortos que están habilitados no rato. Nesta ocasión, manteremos os mesmos requisitos e criterios que en fases anteriores, seguindo o regulamento establecido pola institución provincial para a concesión destes espazos. Darase prioridade a aqueles usuarios e usuarias que viñan xa desfrutando destas parcelas, e a asignación de cada horto realizarase mediante un sorteo público, asignando unha parcela como máximo por cada solicitante e por unidade familiar. Poderán presentar unha solicitude todas aquelas persoas físicas ou asociacións da provincia de Lugo de concellos limítrofes interesados e non posúan terrenos con posibilidade de ser cultivados. No caso de que as solicitudes presentadas superen o número de parcelas dispoñibles, farase unha valoración en base a criterios sociais, dando prioridade ás persoas en situación de desemprego, cunha renda per cápita menor, familias numerosas ou xubilados. Polo que respecta aos colectivos, terán prioridade aqueles sen ánimo de lucro ou representantes de centros educativos. As bases que rexen esta convocatoria publicaránse no Boletín Oficial da provincia nos vindeiros días e a partir do día seguinte da súa publicación haberá durante un prazo de días hábiles un prazo para que as persoas interesadas podan presentar as súas solicitudes no rexistro da Diputación ou a través da sede electrónica desta institución. Os que resulten beneficiarios poderán facer uso dos hortos de maneira gratuita por un período de 2 anos, con posibilidade de prórroga ata 4. Noutra orde de asuntos, tamén lles informo que durante a Xunta de Goberno desta mañá aprobamos un convenio co Concello de Quiroga por un importe próximo a 39.000 euros, destinado ao acondicionamento e pavimentación do Camiño de Teo, situado na localidade de Parteme, na parroquia de Nocedo. Con esta actuación, financiada na súa totalidade pola institución provincial, a entidade local poderá renovar por completo este camiño, mellorando o seu estado e recuperando o seu uso. As obras consistirán na limpeza de maleza, movementos de terra e pavimentación. O prazo estimado para a execución dos traballos é dun mes, unha vez que den comezo. Seguindo en materia de colaboración coas entidades locais, tamén hoxe aprobamos unha achega económica co Concello de Lugo por importe de 40.000 euros para a celebración da 13ª etapa da volta ao seu paso pola provincia. O evento que xa tivo lugar, como pudestes comprobar, foi un evento de gran repercusión que deixou unha pegada moi positiva na provincia, tanto a nivel económico como en promoción internacional. E hoxe toca, pois, de alguna maneira, xa que se fai esa achega, facer balance. Supuxo unha audiencia media de 1,3 millóns de espectadores en España, foi retransmitida en 190 países, alcanzando un total de 400 millóns de espectadores. Ademais, acumulou 76 horas de emisión en directo a nivel internacional. A organización desta etapa tamén mobilizou aproximadamente 3.000 persoas, o que supuxo, pois, evidentemente, un notable beneficio para a hostelería, para os comercios de Lugo da provincia, tanto o día anterior como o inmediatamente posterior ao evento. Pola súa banda, tamén falando de turismo e de promoción de turismo, do territorio, e sobre todo vinculado pois a ese traballo que desenvolve a Deputación de Lugo, nesta Xunta de Goberno, tamén quedou aprobada a concesión dos premios a excelencia de turismo e gastronomía, que distingue cada ano a institución provincial nas categorías Lugo Cambia o turismo lucense e Para comer Lugo a gastronomía lucense. Os galardonados recibirán a súa distinción o vindeiro 23 de setembro nunha gala que se celebrará no Pazo de San Marcos, coincidindo co Día Mundial do Turismo. Nesta edición serán recoñecidos a Festa da Cereixa, do Viño do Aceite de Ribas de Sil, a Feira do Capón de Vilalba, a Ruta dos Lobos da Fonsagrada, a Mina Consuelo e Boulloso de Pontenova e o Barco Museo Reina del Carmen de Burela.
Estes premios representan un merecido recoñecemento ao labor e á traxectoria exemplar de empresas, persoas, institucións e entidades no ámbito do turismo e da gastronomía da provincia. Por outra banda, na reunión desta mañá saiu adiante unha modificación do contrato para o mantemento do servizo de videovigilancia das distintas dependencias da Deputación, co obxectivo de estender este servizo a instalacións e recintos da Granxa Galloso que a institución ten en Castro de Rei. A modificación co importe de 92.000 euros terá vixencia dende o próximo outubro ata agosto do ano seguinte e a empresa encargada da prestación dos servicios será Ilunion Seguridade. E xa para rematar, só unha cuestión máis, informarlles que demos un paso máis na nova edición do Lugo Termal coa aprobación da licitación dos servicios termais para o desenvolvemento deste programa de termalismo da Deputación, que impulsa o turismo, como sabedes, de proximidade, a actividade económica, o tempo que favorece o benestar e a calidade de vida da vecinanza da provincia. O orzamento base de licitación supera os 121.000 euros e ten un ano de duración prorrogable por outros, sen que en ningún caso a duración total exceda dos 3 anos. Pola miña parte, nada máis. Moitas gracias.